Señor secretario xeral, eu tomeime a molestia de falar con persoas no Bierzo para coñecer de primeira mão cal é a situación que hai neste momento. Penso que vostede ten un escrito na súa Secretaría Xeral de Política Lingüística, senón vai a chegar na que as persoas as que neste momento non se lles permite estudar galego lle piden que actúen porque non comprende como, querendo estudar galego e existindo unha profesora neste centro a tempo completo para esa función, non se lles permite matricularse de novo na optativa que eles escolleron. Por o tanto, eu o que lle pido é que vostede se interese por esta situación porque realmente un esperpento. A min tamén me enviaron desde unha asociación de profesorado de galego no Bierzo unha comunicación dicindo boa noite, todo continúa igual por aquí. No IES Europa hai aínda alumnos de primeiro de BAC obrigados a escoller outra optativa ao marchar a docente que están agardando a 3 semanas do remate do primeiro trimestre que se restitúa a materia de lingua e cultura galega no primeiro de BAC neste IES como aconteceu a principios de curso e como establece o protocolo de colaboración e o Estatuto de Autonomía de Castela e León. As familias dos alumnos de bacharelato manifestaronllo as administracións educativas de Castela e León, a administración galega. Polo tanto, levamos moitos días, desde hai máis dun mes, e hai alumnos que desexan cursar lingua e cultura galega en primeiro de BAC no IES Europa de Ponferrada, así o manifestaron ata por escrito. Hai unha docente que leva máis dun mes de novo con xornada completa neste IES e con disposición horaria para poder impartila. Estaremos pendentes. Oxalá esta semana haxa sorte. Señor secretario xeral, creemos que non se debería de clamar por a sorte, senón por a xustiza, por o recoñecemento e por a efectividade das normas, dos protocolos, do que di o Estatuto de Autonomía, tanto de Castela como o propio Estatuto de Autonomía de Galiza. Porque, mire, o problema é que neste IES Europa é unha das zonas a que vai o alumnado, ademais que provén de zonas galegofalantes, e, polo tanto, o que nos tememos, igual que se temen moitas das persoas que están defendendo o ensino e a ensinanza do galego dentro do ámbito do sistema educativo público, é que o problema é que isto se quere ir eliminando para eliminar a oferta de galego no próximo curso. Nos, desde logo, tamén lle pediríamos que vostede se interesara por esta cuestión. Primeiro, porque este alumnado poida estudar galego, porque hai profesorado, porque queren facelo, porque teñen todo o dereito do mundo, sexan 3, sexan 4, sexan 5 ou sexan 7, e segundo, garantías de futuro. Parécenos ben, e remato, señor presidente, que falen de melloras na planificación. A primeira debería ser que as administracións educativas deberían de ofertar e dar a coñecer as ventaxas deste programa, as ventaxas que hai. Hai moitos centros en que non se está facendo promoción da existencia deste programa e, por lo tanto, pediríamoslle que o criterio que se utilice non sexa un criterio frío de ratios, porque aquí estamos falando de un dereito humano fundamental e cunha suficiente promoción o número de alumnado sería maior. Se o que se ve son cada vez máis problemas e máis atrancos, vai a ser menor, porque vostede coincidirá conmigo en que estamos falando dun programa de mínimos e que nunha zona galegofalantes o estudo do galego é unha optativa. Entendemos que é unha maneira de avanzar e creemos que é unha estrategia que hai que seguir apoiando. En todo caso, o que nos preocupa é que o Bierzo sexa a zona galegófona onde máis galegofalantes se están perdendo e consideramos que isto require actuacións por parte da Administración galega, da Administración de Castela, porque, como decimos, a marxe do que digan os estatutos, que é moi claro, hai algo que debería de primar por riba de todo eso e é o dereito que ten a nosa lingua a seguir existindo tamén no Bierzo e que eso non dependa dunha decisión administrativa de onde se poñen os lindes. Por lo tanto, pedimoslle de verdade que interceda, que actúen, que garanticen que este alumnado pode acceder ao galego e, sobre todo, melloras para o futuro, porque estamos falando do futuro do noso idioma. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora Pontón. Por o turno de peche ten a palabra